Dinamizar o comercio e a hostalería durante estas datas festivas é un dos obxectivos principais de Noia Histórica, que volverá a poñer en marcha unha ambiciosa campaña de Nadal. Os clientes que realizan as súas compras en calquera dos preto de 60 establecementos participantes entrarán no sorteo de 5 reloxos intelixentes. Y este año vamos a sortear 5 Apple Watch Serie 11, valorados cada uno de ellos en 450 euros aproximadamente. La forma de participar en este sorteo es comprando en el comercio local, en los establecimientos adheridos a la campaña de Navidad de Noia Histórica. En cada uno de los establecimientos os van a dar un ticket y con ese ticket vais a poder participar en el sorteo. El sorteo va a tener lugar el 7 de enero y es un sorteo online, es decir, que cómodamente cada uno desde su casa va a poder ver si la rifa está premiada o no. A Asociación Empresarial colaborará tamén co Concello de Noia co primeiro premio do sorteo do 10º, que se celebrará na Praza do Tapal. Que os 10º que non foron agraciados no sorteo de Nadal, que o que tuvo o 10º agraciado que o cambie na Lotería do Estado, pois pode introducir nunha horna poñendo os seus datos por detrás e se extraen un número de premios correspondentes aos 10º ali naquele momento, e os que salten agraciados pois terán unha serie de premios de metálico para comprar, non en metálico, en bonos de compras nas tendas dos comercios asociados. Entón, pois hai un premio, o primeiro premio de 800 euros, que é dous de 500 euros e 4 de 250. Así mesmo, Noia Histórica volverá a poñer en marcha o tren infantil de Nadal entre os días 20 e 24 de decembro para dinamizar as rúas da vila xunto coas numerosas actividades de animación que programou o Concello de Noia.